jeitos muito. Isto parece um labirinto, do princípio ao fim. Jeitos mil, um labirinto que parece não é tanto assim. Estamos na rúa Amado Garra, diante do antigo emprazamento da fábrica de curtidos dos irmáns Garra. A actividade de dita factoría supuña un dos máis importantes sectores industriais da vila. En xaneiro de 1928, os traballadores da factoría declaráronse en folga, en protesta por unha serie de despidos. Durante as protestas, o patrón carrexeu xornaleiros esquirois dende Portugal. Un mes despois, a fábrica desaparecía destruída por un forte incendio, do cal nunca se chegou a saber se fora propiciado polos propios traballadores ou pola patronal. Imos representar unha adaptación teatral da novela A Tribuna, de Emilia Pardo Bazán, onde a escritora galega conta como Amparo, unha activista e traballadora dunha fábrica de cigarros da Coruña, consegue mobilizar as súas compañeiras para porse en folga e loitar polos seus dereitos laborais. Calma e serenidade, tempo haberá para todos, agardade. Que isto? Morra! Que acontece? Que xeito este de entrar nos talleres? É que non entramos hoxe. Non se entra. E logo? É que con nós fan xustizas e non aguantamos. Non aguantamos. Mortas xustizas. Viva a liberdade. Xustiza. Pero que piden vostedes? Non escoitas, fillo. Xustiza. Que nos pague. Volvan ustedes polo de agora a orde con postura. Non os dá gana. Que vai do cancán, morra. Non pedimos nada que non sexa noso. É imposible que por máis tempo nos talleres se continue así sen cobrar un peso. O noso diñeiro é a burro. Vou consultar con meus superiores. Vai consultar. Se nos pagan é que nos teñen medo. Adiante. Debimos collelo, rustrilo en aceite, fritilo como se fose un pancho. Que vexa que é necesario que os traveños que un paso. Ordi unión, cidadás. Que recado nos trae? Escoite. Cartos, serán tan talete. Teño uns críos que agardan a que lles merque un molete. Escoita, e non podo perder o tempo. Pagarase, hoxe mesmo. Un mes dos que se lle debe. Pagan, si ou non. Pagan. Un mes para pouca saúde. Non consistades. Todo xunto. Como vostedes sabe, cidadán inspector, un mes na que se los debe. É o que nos corresponde. É o que temos dereitos inalienables individuais. Estamos resoltas. Pero resoltas de verdade. A que nos paguen con más que xornal. Añado honrosamente coa súa dor das nosas frontes. É que súa injusticia e opresión máis ímpa nos pode privar. Todo iso moi certo, pero que queren que pagan? Se a dirección xa nos tiveran remitido fondos, xa estarían satisfeitos dous meses dos que se lle deben. Polo de pronto, se lle ofrece un. E se lle advirte que despexen o local en boa orde e sen causar disturbios. Do contrario, agarda va proceder o desalojo. ¡Agarda! ¡Que no la bote! ¡Llena! ¡Agarda!